A política en España non naceu cun pecado orixinal, senón cunha virtude orixinal, inculcada por homes e mulleres de todos os credos partidarios. Ningún deles tiña un adestramento previo. Non había experiencia de gobernar en democracia, nin era esa unha especialidade que se impartira en ningunha escola. Sen embargo, a pauta estaba marcada nese anhelo expresado polo presidente Suárez de facer políticamente normal o que a nivel da rúa era normal. O éxito daquele experimento está sintetizado nesas palabras. E penso que tamén se resumen nelas o tratamento á crise de confianza que hoxe nos aqueixa. Suárez e a súa xeración practicaron a política de cercanías, levando a cabo unha política peatonal, e cando elo conseguen que a política con minúsculas pase, como quedou demostrado estas semanas, a política con mayúsculas.